A Preferente preséntase con grandes duelos. O Puebla visita o campo do Pol. O Cidade de Ribeira mídese ao líder, o Lalín. E o Dumbría viaxa a Coruña para enfrontarse ao Victoria Club de Fútbol. Novo reto á vista para os equipos da comarca que disputan a Preferente. Puebla, Cidade de Ribeira e Dumbría loitarán por facerse con 3 importantes puntos ante rivais duros que buscan o seu mesmo obxectivo, rematar a xornada cun +3 no seu casilleiro. O Puebla afronta esta 22ª xornada coas ideas claras e a intención de seguir na liña de crecemento da pasada fin de semana. Nesta ocasión, o conxunto adestrado por Chofri mídese a un rival directo pola permanencia, o Pol, equipo que encadea 2 xornadas positivas. Os pobrenses racharon a súa mala xeira a pasada fin de semana e o fixeron ao grande, vencendo o Santirso, cuarto clasificado, e despregando un gran xogo para colocarse novenos. Agora o Puebla ten 4 puntos de marxe co descenso, polo que precisa vencer o Pol, 12º, conxunto que encadea 2 vitorias seguidas, a última ante o Burela, para sair da zona perigosa. O domingo, o Municipal de Pol acolle un encontro no que se medirá o equipo local e o Puebla, dolo fichado para as 12 do mediodía. O que terá un rival duro de roel en fronte será o Cidade de Ribeira. Os ribeirenses necesitados de puntos xa que son 13º e teñen só un de marxe co descenso, reciben na fieiteira ao líder do grupo, o Lalín, e o fai nun momento complicado xa que non puntuar podería deixar os branquiazuis nunha situación comprometida, sobre todo despois de perder o seu último encontro ante o Negreira por 6-3. O Lalín ven de gañar nun intenso duelo a órdenes e precisa sumar un novo triunfo para non perder o liderado. O anexo da feiteira vivirá este sábado a partir das 5 da tarde un dos encontros máis complicados para o Cidade de Ribeira. E o Dumbría intentará pechar a xornada fora dos postos de descenso e para iso deberá impoñerse o Victoria Club Fútbol. Os da Costa da Morte non están a pasar polo seu mellor momento da temporada e agardan darlle a volta á situación esta fin de semana na Grela 1. En fronte estará o Victoria, sétimo clasificado do grupo que venceu no último encontro disputado o Val de Narón. O Dumbría, que gañou o seu último partido o 21 de decembro, precisa sumar de 3 para escalar postos na táboa, xa que agora é 16º, e ten a permanencia matemática a 3. O domingo, ás 12:15 da mañá, o Victoria e o Dumbría veránse as caras na Grela 1.